tal, señoras y señores? Son las 6:26 minutos de la tarde, como cada tarde estamos cocinando aquí en directo en la Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Baltas co Prato, que non nos seguides ainda, mal fatal, tedesnos que seguir nas redes sociais, @avoltascoprato, e están penduradas todas as receitas que nos mandades e que nos facemos. Bueno, eu non as fago, pero sabedes que nos fan? Xulio e Merche, un aplauso para eles! Vamos! Vale. Fan, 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 intentan facelas normalmente. A veces salen ben, outras veces non tan ben, pero nós querémoslos igual, como a Merche, xa facía uns días que non viña por aquí. Mm. Que tal, Merche? Moi ben, facía un montón. ¿Sí? Moi ben, estou moi ben. Estás contenta? Sí, e veño con moitas ganas de máis. De darlle nas cachas outra vez a Xulio como lle pasou onte? Sí. Sí? Sí. A mí ninguén me dou nas cachas. Xulio, bueno, perdiches. Se me dou, non no notei. Non no. Dar nas cachas é unha expresión moi típica que significa... Sí, significa levar, perder, vale, sabes? Sí. Máis ou menos. Pois pues levo bastante nas cachas esta última semana. Últimamente, non? Pero bueno, foi un resultado moi bonito porque vimos toda a túa creatividade. Hello. Sabes? Sí, as túas dotes artísticas esta semana. Ca plastilina. Vimos o cuo bebé que fixeches antes. No, fixe o pañal. O pañal. Estamos en horario que non se poden ver. A verdade que che quedou unha torta moi, moi bonita. Pero, señoras e señores, hoxe imos cociñar unha cousa bastante curiosa. Imos ver que nos trae Carmen de Narón. Son Carmen e son do Concello de Narón. Vos quería contar como fago eu a coca de tomate. Para facer o chío utilizo unha cabaciña cortada en rodaxas, unha cebola e 350 gramos de tomate. O remexo nun bol e lle boto un pouquinho de aceite de oliva, ourego, un pouquinho de sal. Agora vou a preparar o que é a base. Amaso todo moi amasadinho, fago unha bola e estiro ben a masa. Vou poñer o recheo e empezo pola cabaciña, despois poño a cebola, pois poño os tomates. Logo meto ao forno, a verdade é que é riquísima. Chao. Neste programa somos moito da dieta atlántica, que é a dieta que temos nós aquí en Galicia, pero hoxe imos facer algo típico da dieta mediterránea, sí. Ou non, Merche? Para os do Mediterráneo, a coca é o que para nós a empanada. Ah, ven sendo máis ou menos o mesmo, unha masa que de pan... A coca non ten tapa. Claro, unha masa de pan e por riba o que queiras. Normalmente con verduriñas. Ainda que existe tamén unha coca con tapa, que é a coca de Castellón. Pero estarme dicindo... Normalmente non leva tapa. Claro. Hai unha que leva. Eu entendo que isto é como a focaccia, a pizza, claro. Non? Un pouco así, dese sí, estilo. O calchone, a que leva tapa é o calchone. Claro, pero sen tapa. Isto sen tapa. Pero estarme dicindo que isto leva hortalizas, non llevo tan, por exemplo, que sei, un produto tan destacado como o queixo. Normalmente as cocas non levan queixo. Bueno. Por eso non son pizzas, cañotas. Xa. Claro. Bueno. Pois nada, imos... aí hai queixo, eh? Por que? Ti que vas facer, Merche? Porque eu vou facer varias e a unha vou acercala máis á parte atlántica, nosa, e voulle botar queixo de Arzúa. Bueno, que canto me quer esta muller, eh? Canto me quer esta muller, eh? É un poquinho proteo. É unha homenaxe á miña persoa, non? É unha homenaxe á miña persoa. Bueno, e Xulio Mato, con que nos vai sorprender? Pois eu, se quixera facer unha homenaxe á túa persoa, faría unha de churrasco. Pero eu vou facer unha moi, a masa moi parecida a que di Carme, pero eu vou facer unha escalivada. Vou asar estas verduras e despois vou as poñer por riba. Non vai ir ao forno cas verduras. Ah, vale. Porque a escalivada vas asar por un lado as verduras e por outro lado a masa. Eso é. Moi ben, pois, señoras e señores, cociñamos coca mediterránea. Hoxe, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Bueno. A ver, Xulio. O primeiro, vamos meter as verduras. Teño un par de pementos, unha berenxena e unhas cebolas troceadas para que se me asen, que non me pase como outro día. Traballo difícil, eh? Meter a asar unhas verduras. Isto é o traballo de Xulio Mato neste programa. Meter a asar unhas verduras, xa está, acabouse. Xa está, non? Pa ti é un traballazo. Que quedaste descansada, colocaste aí as verduras, sí, moi ben. Coloquei na seu e agora boto o aceite eu e meto a seu no forno e vou a sacar eu do forno. Non, vou che abrir eu o forno. Vale abrir ti? Sí. Bueno, pois xa faz algo. Un poquinho de aceite simplemente e o forno a 180, 190 graus, uns 45 minutos. 80, 190. Oi, entón aí vamos necesitar un poquinho de masia televisiva. Xa pecho a porta. Casi. Bueno, veña, vamos ca masa que o tempo corre. Veña, mira, vamos alá. Mira, 500 gramos de fariña. Ajá. 110. 110, pode 110 ser. De aceite de oliva e 260 de auga. Vale. 25 de lévedo e un poquinho de sal, vale? Entón, vale, pero isto é unha masa...
bastante clásica, non? Sí. É unha masa, é unha masa bastante pizza, clásica. É unha masa de coca, de aceite en este caso. Mira, vale. O primeiro de todo vamos disolver o lévedo en auga. Vale. Pero por que dixeche de coca de aceite? Porque hai masa de outro tipo de coca ou como? Hai diferente, en cada zona fan unha coca diferente. Está non sei de que zona é, pero é coca de aceite. Ah, vale. Non sabes de onde é, non sabes se é de da comunidade valenciana, se é de Cataluña, se é de Castellón. De Baleares, de Castellón, pero é coca de aceite. É mediterránea. É mediterránea. Vale, daí é. Esta fermenta, normalmente a coca fermenta menos, eleva menos lévedo. Esta leva, como ves, bastante lévedo. Leva, sí. Para que te fagas unha idea, o doble de lévedo dunha empanada, máis ou menos. Máis ou menos da masa da empanada. Da masa da empanada, pero é solo para, neste caso, a parte de abaixo, que sería eso, tú, claro. Eso é. Vale, pois, por certo, a xente que está na casa que nos chame. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e comentade se vos na casa, en Galicia, ou a xente que nos está vendo fora, fai coca, porque non sabemos. Claro. Se fai a masa, ou se... Porque a masa esta, entendo que non se pode mercar, non, Xulio? Bueno, esta masa podes mercar, o que dicías, tengo unha masa de pizza e facelo como se fora unha coca, pero non é masa de coca. Non é o mesmo. Eso é. Vale, entón, vale, mira, vale. 500 de fariña, a auga, xa co lévedo disolto. Hai que disolvelo ben. Sí, sí. Vale, vale, vale. Que? Dache riso. Vai má risa o ruido. A ver. A ver outro. Vale. E agora botamos tamén o aceite. Botamos, a ver o ruido. Ves? Botamos todo xunto e un poquinho de sal. E agora vámoslo amasar e vámoslo deixar repousar hasta que doble o seu tamaño, vale? Hasta que dobre o tamaño? Eso, canto ten deixámoslo que ter máis ou menos... Entre unha hora e dúas, dependendo da temperatura na que estemos traballando. Aquí, cos focos... Cos focos e con co todo... Co calor que temos aquí no plató... Non che vai dar tempo a contarlle catro cousas a Galicia sobre a coca. No, porque xa vai fermentar... O sea, xa vai levedar agrandar, antes. Levedar ela. Eso. Vale, moi ben. Mira, estirámola ben... para que nos absorba todo o líquido e todo o aceite. A masa, aquí non podes variar as cantidades, porque moitas veces decimos claro. De tipos de masa. No, pídeche. Tal, no, esta, aquí hai que ir polo libro. Esta é mellor ir polo libro, sobre todo se queres facer unha con tanto lévedo como esta, para non pillar nos dedos. Mira, vale. E agora xa está, eu remato de amasar. E o que? E xa deixo levedar. E tú tiras que ir ver que fai merche, que leva moito días sin vir. Pues veña, vamos a deixar rematando e de amasar a Xulio Mato e marchamos con Merche Rodal, que está hoxe connosco aquí no Voltas co Prato. Ai, Merche, como recenden eses pementiños, eh? Estou fritindo pemento vermello e pemento verde. En anacos bastante grandiños. Vale. Vale, non os vou a fritir moito. Despois vou a botar ese tomate triturado, ese vai a ser a base da coca. Vale, primeira diferenza, non, entre as dúas cocas, porque el mete todo a asar no forno e ti xa estás... Pasando aquí pola tixola o pemento. Eu vou a meter a base, o sea, o que sería o pan, ou as verduriñas, todo xunto ao forno. Ah, vai todo no forno. Todo xunto no forno. Se a él mete, para que vos fagades unha idea na casa, Xulio, por unha parte, fai o que son as verduras, non? E despois vai facer a masa, o que é no forno, pero ela non fai todo a vez no forno. Eu non emprego lévedo, emprego cervexa. Non empregas lévedo? Non, vou a facer... Batalla de cocas, non voltas co prato. Emprego cervexa, porque a cervexa, as levaduras da propia cervexa xa van a facer que colla un pouquiño así de corpo. 125 de cervexa, 125 de aceite. Mira como sou, biches. Pero... Vale, entón, botas de todo. E agora... Despois simplemente botas a fariña e xa está. É un pouco de sal. Sal e a fariña, 300 gramos. Vale. E agora, nada, remexer. Ti remexe aí un poquinho os pementos. Oi, xa estamos mandando traballar. Que pesadilla, mira, mentre eu dou aquí voltiñas, vamos chamar a convidada do día a ver que lle parece o que estades facendo. Veña. Porque sodes un pouco desastriños, pero a ver que lle parece a ela. Que pase, por favor, Carmen de Narón, un aplauso para ela. Hola, Carmen. Hola. Que tal, como estás? Ven por aquí. Muy ben. Como estás? Ben. Muy ben. Parece normal que me poñan aquí a traballar. É claro. Algo hai que facer. Mire, xa está, xa me cansei. No, dá. No, xa me cansei. É, sí, son un home cansado. Vivo cansado, eu. Madre mía, pois non, hai que traballar na casa. Fiquei de comer, que é moi sano. Sí, na casa sí, pero aquí... Moi sano. Bueno, esa, ten razón. É moi sano. Mira, Carmen, aquí estou facendo a masa. Vamos ver as masas, porque as dúas cocas son un pouco distintas a hora de facelas. E a de Merche, mira, fíxate, xa é un pouco distinta a de Xulio. A de Xulio parece como que tardaba un pouquinho en coller ese aspecto, non? Que ten a túa masa, non sei. Aquí nada, solo te... Non colle ese aspecto a mía. Ah, no, verdad? É diferente masa, cañotas. Xo, sei que é diferente masa, xo dixen antes. Diferente masa, diferente aspecto. Ten levadura, aceite e fariña, un poquinho de sal. Vale.
non ten lévedo. Non lle botan nin agua. Botoulle cervexa e aceite, nada. Solo cervexa e aceite. Amasar un pouquiño e relaxar que empape, que a fariña se hidrate, que relaxe un pouco a masa, xa estaría. Xa estaría. Vale. Entón, eso claro, non tens nin que deixar repousar. Vai repousar media horiña para que realmente a fariña se hidrate e a masa, cando estás amasando, queda un pouco tensa. Entón, se a deixas repousar un pouco... Que se relaxe, non? Que se relaxe, traballa mellor. Está tensa como a ti no programa, normalmente. Efectivamente, efectivamente. Hai que deixala relaxarse un pouco. Vale, pois, contai un pouco aquí a Carmen que é o que lle vas a incluir ti. Que vai levar a tua coca? A miña coca, realmente van a ser tres cocas. A base vai a ser a mesma, o pan, o recheo por riba tamén o mesmo, que van a ser estes pementiños con ese tomate fritido, e por riba imos rematala. Unha con queixo relado. Que ese é que non podes tocar porque se vai sen la miña, vale, Carmen? Non, é broma, é broma. As cocas non levan queixo, esta vamos a facer un pouquinho a galega. Vale. Outra vai a levar esa cebola cortadinha por riba e feita ao forno. E a outra vai a ser tal cual, a coca de tomate non vai a levar nada máis, solo os piñóns. Solo os piñóns. Moi ben, pois, a ver que lle parece a Carmen. Non pinta mal, de momento. Non pinta mal, Non pinta nada mal. Vamos ver a de Xulio, veña, tira pai. Veña. Bueno, mira, eu teño xa as dúas masas. A miña sí que leva levedo, Carmen. Sí. Además, levan as proporcións moi parecidas á túa. Esta é a que acaba de facer, esta é a que xa, como ves, xa doblou o tamaño. Xa está levedada, ves? Esa canto leva levedando, Michael? Esta levedou un par de horas. Un par de horitas. Vale? Vale, entón, agora, vamos a sacar daqui do bol. Ajá. Vale. Xa te gusta máis o aspecto, non? Sí, esa está moi bo aspecto. Entón, eu, en vez de facer tres, vou facer unha un poquinho máis grande, vale? Para traballala, como é unha coca de aceite, vou mollar un poquinho de armaos en aceite, para que non se pegue. Para que non se pegue. Eso é. E ti, Carmen, como ves isto de que fagan así as masas distintas? Crees que influirá algo no sabor? No, as dúas van a estar moi ricas. Bueno, ainda nos probaste. Eu sei, eu, mire, eu aquí fago, boto un chisco de aceite tamén no papel. Claro, pero esta, como xa leva, eu, como ves, botei un poquinho de aceite por riba. Entón, para que non quede enchoupada tampouco, entón, estirámola así con cuidado, cas mans. E queda perfecto. Pero, oiches, eres máis de masa así crocante ou esponxosa? As dúas? Claro. Pero, escoita, vas ter que decidir un dos dous. O crocante me gusta moito, o crocante. Xa, pero vai ter que gañar un dos dous. Claro, bueno, pero gaña un dos dous, pero as dúas están ricas. Moi ben, Carmen. Eso, cañota, leva 200 programas e ainda non entendeu. A verdade é que non. O que me parece raro é que, non sei, mira, Xulio está facendo aí unhas cousiñas. Estou facendo unhas marcas. Por que lle pasas as marcas? Porque é unha marca moi característica da coca. E que fai? Axúdanos a que coza tamén antes. E que nos quede estas zonas que teñen menos masa van a quedar máis cruxentes. O truco, este tamén non quixetes que afocache, Claro. Ves? Por que? Estou atento. Por que se fai o mesmo truco? Para que coza antes. Para que coza antes e que as zonas máis delgadas dañen toque máis cruxente. Está ben que estés atento nos programas. Está moi ben. A ver, Carmen, que me tens que dicir antes de sentarte cal crees que vai gañar dos dous? Creo que vai gañar Xulio. Onda! Creo que vai gañar Xulio, Pero sabes que pasa? Despois dá a volta a tortilla. Claro, dá a volta a coca. Dá a volta a coca. A veces dicimos, esta me parece que tal, e logo probas outra. Claro. Pois iso vai ser a túa presión. Xo sei. É o que hai. Vamos dar un aplauso a Carmen, que vai á zona de sufridores, que está connosco hoxe aquí. De novo, un aplauso para ela. É así. Bueno, pois mira, eu agora teño que metela. Ves, as zonas que están así máis altas, sigas aplastando cos dedos. Espera, podes falar? Podes só. Podes falar? Era o presentador. Podes falar ca xente, deixes, me quero falar ti. Non, ah, bueno, si, pode coñer eu. Ofelia da Estrada. Vale. Hola, boa tarde, Ofelia da Estrada. Benvida a Voltas co Prato. Que tal, Julio, como estás? Boa tarde, moi ben. Que ben que me colle un profesional, homi. Oxe ti veche suerte. A ver, Ofelia, que tal, como estás? Bueno, aquí, a Voltas co Prato. Ah, moi ben, moi ben, vendo o programa. Se non me equivoco, ti máis eu coñecémonos, non? De vista, De vista, sí. Eu coñezo a Ofelia da Estrada, sabes que cociña moi ben, tamén. Sí. Cociña moi... É todo un artista. É todo un artista. E, de feito, estou pensando en tirarlle o de... Tens que vir un día ao programa. E trae unha receta. Hombre, eu solo por escoitarte decir focaccia en directo, vou. Pero que pronunciación, fixaste? Focaccia. Tremendo. Con estilo, clase, elegancia, como ten que ser. É así. Como queixo. Como queixo. A ver, contanos, que che parecen as cocas que están facendo xe aquí os nosos cociñeiros? Pois gústame moitísimo, porque de feito me leva fai tempo. Eu vivín en Cataluña, e inda que a coca non é dalí,
pero facíamola moito con escalivada para cenar, co cal Xulio está me conquistando. Ai, está la conquistando, Xulio. Bueno, pues... Vale, de momento vas ben. De momento, sí. Bueno, pues mira, como a presentaste ti, yo creo que también tienes que despedir ti. Vale. Vale, DJ. Bueno, Ofelia, contamos contigo que a tu receta, ¿eh? Eso está feito. Sí. Bueno, pues sí. Aquí te esperamos, ¿lo? Un bico muy grande, gracias por atendernos. Otro para vos. Gracias, Ofelia. Chao. Un bico, un aplauso para Xulio, que también vale como presentador. No. También vale como presentador. No. Bueno, yo tengo que meter esto en el forno, galletas. Forno, sí, porque ¿no? el presentador, sí. Se no sube se me acaba. Pues eso, ahora esto va. 15 minutos a 190 grados. O sea que tenemos el forno a 190 grados de verdura. Vale, aprovechamos metemos esto nada más, 15 minutillos más, ¿vale? Eso es. Venga, vamos a la. Vamos a la. Muy bien. Venga, pues dejámoslo ahí. Y marcho con Merche Rodal. A la Merche. Ay, botaxe aquí ya tomate. Se ha botado tomate triturado. Ah, vale, muy bien, ¿eh? Va a estar 10 minutitos ahí. También botello un poquillo de Romeu. Ajá. Por ahí, por ahí. Sí, vexo aquí na, na culler. Sí, e aí está, 10 minutinhos máis. Vale, por outra banda, está esas tres masiñas, non? Claro. Van ser as tres cocas distintas. E vou estiralas tamén así coa man. Perfecto. Non fai falta, mira que masiña tan suaviña, ves? Claro. Estira perfectamente coa man. Ah, e xa lle quedan uns dediños así, sí. Como quería facer Xulio, sabes? Os buratos para que coza millor. Sí. Ves? Moi ben. Queda pois queda aí amasando que voulle contar catro cousiñas a Galicia, porque xa sabedes que a coca é un invento propio da costa mediterránea. Tolean por ela en Cataluña, a Comunidade Valenciana ou as Illas Baleares. E vos diredes, que ten de particular? Pois mirade, moitas delas non se deixan fermentar, e por iso se facían en orixe coas masas de pan que non subían. Curioso, eh? O certo é que hai moitas teorías, pero para non poñernos moi técnicos podemos afirmar que as cocas son un pan plano que vai coberto por algún produto local, case sempre vegetal, sobre todo se temos en conta que provén dunha zona que é moi famosa polas súas hortalizas. A gran pregunta é, e que é a diferencia da pizza? Pois, en realidade, pouca cousa. E case nunca levan queixo, pero ata niso pode haber excepcións, como estades vendo hoxe con Merche. Eu recomendo-vos que provedes as nosas receitas. E xa logo, nos dades a vosa opinión, porque para que imos rifar polo nome? Sexa pizza, coca ou empanada sen tapa, o caso é que vos guste xa está. E xa sabedes que vai estar pendurada en donde? En arroba, a voltas co prato, donde están todas as receitas do programa. Incluso as que fai Xulio Mato. É así. Outra semana sin chapa. Bueno, pero corrixí moi ben. O sea, sí, pero trabucaxe. A corrección foi correcta, non? Bueno... Pasou de min. Bueno, non é igual. Eu teño que sacar as verduras. As verduras vale. Xa pasaron os 45 minutos que falamos. Pasaron 40... Iso é, mira. Aí está, mire. Iso é que hai que sacar. 45 minutos. Que pasaron 45 minutos xa, polo tanto, podemos sacar... Esto do forno. As verduras, as 45 verduras. Minutos de maxe televisivo. Eso é, que a coca vai ser a tempo vale. real. A coca vai ser a tempo real, vale, eso pois, é. O que é a masa, pois vamos a deixar, entón, non? Vamos a deixar, pechamos. Vale. E temos... A masa dixetes antes que tiña que estar, perdón, 190 grados, canto tempo? Os 15 minutos. 15 entre 12 e 15 minutos, dependendo do grosor. O que esta, nos queda de programa, o que eu vou sacar cando mandes. Vale, perfecto. Bueno, e agora... Non te queixe, non che queda cocida, eh? Bueno, se non queda cocida, non queda cocida. O que non nos arriesga, non... Vale, vale. Bueno, e agora vamos pelar. As calivadas xa sabes que son unhas verduras asadas e peladas, uh-huh. Que despois vamos a aliñar un pouquiño con un pouquiño de sal, un pouquiño de pementa e un pouquiño de aceite. Vale. Sabes que me encanta, creo que xa o dixen no programa, pero que me encanta o pemento sal. A min tamén. Oh. A min moito. Eu comía todos os días. É unha pasada, eh? O sí, rico que está. Isto, sí. Claro, na masa tamén vai estar moi rico, porque ademais intuo que a masa vai enchouparse tamén. Claro, claro. Dos sabores da uguiña a ver, que queda do aquí resto. Temos dúas ocios, ou ben, meter os pementos, como fai Carme tamén, meter as verduras, Merche, polo que vexo, e que se remate no forno mentre se coza a masa, claro. Pero a min a escalivada é un prato que me gusta máis a temperatura ambiente, que este como morno, entón vai ser como unha especie de salada temperada. Claro, porque a coca tamén se pode comer morna. Claro, sí, pode sí, comer sí, a temperatura claro. ambiente, non ten por que estar quente. Ver, nin... O ideal é como o pan, canto se está recién salido do forno está máis rico. Home, claro, o pan claro. que rico está. E a empanada cando sale do forno é cando máis rica está, pero tamén se pode comer fría. De verdade, a gusto. Claro. Moi ben. Mira que maravilla, bueno, pues Xulio Mato, aí o vedes. Ti... Pelando pementos, pelando berenxenas. Pelando berenxena. Sí. A ver, na dieta mediterránea a comida é moi saludable porque come moita verdura, por eso a coca leva verdura. Uh-huh. Pero tamén lle chimpan unha berenxena, unha... Unha que? Unha berenxena. Como chaman? Unha butifarra, por menos. Ah, sí, hai con butifarra que, de feito, vin eu antes unhas fotos... Unha berenxena. ...mirando hai nas coas butifarras enteiras, eh? Claro. É unha pasada eso está moi ben. Estive che vendo fotos, lo. Estive vendo fotos, claro, é informe. Claro, se leras non te trabucabas, pero como ver fotos...
Mira, sabes que te digo, que marcho con merch. Claro. ¿Sabes por qué? Porque vai repartir cartos ela, non ti. Vale. Ela vai repartir cartos. Que eu non teño, eu xa non teño. Nada, non tens nada. Vamos para lá, veña, vamos con merch. Hola, Merchi, quero ver as túas masiñas, a ver. Mira, xa están as tres masas aí estiradas. Ajá. A base vai a ser para as tres a mesma. Vale. E despois por rima rematámolas con cousas diferentes. Perfecto. Vale? E isto, cando llevo botes todo, xa vai directamente así ao forno. Sí. Canto tempo? 40 minutiños. Aí tens que facer unha masia, unha boa masia. Masia televisiva. Claro, que queden douradas masia, por riba, feitas por baixo. Ui, iso é moito masia, é de moito traballo. Eu non podo facer que ganes. Non podo facer que ganes. Espero que sí que podes repartir 50 euriños. Vamos alá. Quen usa pemento vermello no seu recheo? Eu, Merchi. Como eres? Merchi Rural. É que outro día chamaron e non sabían o nome de Begoña. E non podemos dar, de verdade. Ah, que pena. Foi fatal, así que repito o teu nome. Merchi Rodal. Quen usa pemento vermello no recheo? Eu, Merchi Rodal. 664-483-419, teléfono da Volta Escoprato. Chamade, porque hai 50 euriños en xogo. Veña, eu creo que quedou claro, non? Eu creo que sí, máis claro xa non podemos dicir, eh? Mira, teño aí os piñóns que están enchoupando un pouquiño en auga, porque por como vai a estar en auga? Tanto tempo no forno, van a ser 40 non minutos, se non queremos que se queimen. Vale, pementos en abundancia, eh? Sí, e tomate tamén. E tomate tamén. Esta é unha coca de pementos e tomate, vale? Vale. Dúas cocas de pementos e tomate. Tres, máis, son tres. As tres. As tres vai levar, vale. E mira, eles sempre deixan o oco por fora, o borde, sí, sin nada, vale? Non é como a pizza que vai casi toda con tomate. Sí. Non, aquí, sabes? Pero o recheo polo medio. Pa collela? Eu creo que para coller un cachiño de pan de verdade, sabes? Co sabor do pan e despois empezas... Non é mala idea. Eu sabes que fao co currusco co borde da pizza? Que? Pois mollo un algo ou así, sí? Sí, en leite, en leite, seguro. Collo aceite, no, tal, no, así. No. É verdad. Non humus de aceituna, ese que faz? Non, é que mañá, espera, vou dicir unha cousa. É que quede claro, Galicia. Mañán vou traer o meu famosísimo humus de oliva verde. Uau! Vai estar aquí e ídelo probar. E despois diredes que está buenísimo e vou ter que facer un TikTok de como se fai o meu humus. Sí, vai ser un TikTok cortiño, eh? Pode ser corto, sí, pode ser. Listo. Vale. Temos a base, agora poñemos os piñóns. Que guai. As tres van levar piñóns? As tres van levar piñóns. Vale. E despois a unha, elixe, cal queres pa ti? A do medio, que é a máis grande. Vale, pois esa vai a levar queixo, pode ser. Quedaría moi rico tamén, sabes, un queixo de cabra, por exemplo. Moi rico. Igual sabes cal lle queda tamén ben, o San Simón da Costa, que é fumadiño. Tamén. A mí queda lle rico, eh? Estou pensando... Un cebreiro tamén. Un cebreiro, tamén. Calqueira, hoxe vamos a poñer ya súa ullo. Hoxe, polo que sea, polo que sea vai ser queixo da túa. Imos repartir 50 euriños, imos ata Pontevedra. Loli, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, estamos aquí mirándovos. Bueno, como di miña avoa, vamos indo. No. Vamos indo. Bueno, pois pues, está ben así, Loli. A ver, ti eres de comer coca ou nunca comeras? Como vestí? A coca nunca comín, eu son de pizza e empanada. De pizza e empanada. Pois pues tens que probar a coca, porque tamén se che gusta a pizza e che gusta a empanada, a coca é un valor seguro. Ves? Non xa estou vendo, a verdade é que ten moi boa pinta. Pois pues xa sabes, tens que aprender a facela ou probala a facer, eh? Vale, Loli. No, si eu de eso... bueno, gústame facer, gústame cociñar. Far ben, far ben. O que pasa que neste momento está un pouco doída. Está bueno. Un pouco mal. Pois cando te poñas ben, inténtalo, xa está. Cando poides, inténtalo. Sí. Vale, vamos aí, vamos alá por 50 euriños. Quen usa pemento vermello no recheo? Merchi Rodal. 50 euros. Que van para Pontevedra. Muy bien, ¿eh? Muchísimas muy gracias. Muy bien, Loli. Enhorabuena por los programas. No, gracias a ti por llamarnos y por vernos. Un bico grande. Besemos todas las tardes. Muchas gracias, de verdad. Un bico grande. Chao, chao. Bella, gracias. Chao, chao. Buenas tardes. Qué maravilla, Loli. Que se recupere, ¿sí? Loli. Sí, sí, sí. Vale, temos por un lado cebola, por outro lado... Claro, esta ceboliña vais a facer no forno media hora, 35 minutos, vai quedar riquísima despois. Claro, porque vai quedar xusto no punto, xusto este crocante, ao mesmo tempo cociñada. Cociñada, vale, as puntiñas así un pouquiño sí, xa tostadiñas. Oh, que rico.
o queixo vais a derreter. A segunda é de queixo. E a terceira é tal cual. Normal. Sabes, como a, sería a coca de tomate con pementos. Esta sería perfecto. A receita no sé, de coca moita, con tomate. Moita. Bueno, Merchi Rodal, ben forte, ben pisando forte. Non unha, nin dúas, tres cocas vai hoxe no programa, eh? Como estás? Está lanzadísima, Merchi. Moi ben, pois creo que ten que ir ao forno, non? Sí, vas comigo. Abresme aí o forno. Está topísimo esta muller. Veña, canto tempo? 35 minutos. 35 minutos, ui. 35 minutos, que queres? Un gato, por exemplo? Sí. Sí, un gato, a ver, un gato, haberá un gato por aí? A mí non hai un gato. Ahí está, ese. Hai un gato, hai un gato. Pois veña. 190 graus. 190 graus, 35 minutos. Vamos con Xulio Mato. Cando sou o gato, volvo, vale? Hola, Xulio. Hola, vamos a ver, mira. Ti solo faz unha. Sí, pero abrigo na tes erdiñas. Pero faz unha. Pa botarlle. Mira, bueno, xa pelei, e xa fun carmás, fun, que guai, fun sacando que fíos, esto, e xa tiña miña escalda. Atención á xente da casa, isto xa poderíamos comer así. Claro, isto vas a... Apaladas, ensalada mediterránea. Está super boa, a mí gustame moitísimo. Sí, sí. Isto admite, además, máis verduras. Podes asar cabaciño, podes asar cabaza, e mesturar todo. Eso, bueno, pero bueno, vamos ir un pouco tradicional que a escalivada, vale? Muy ben. Despois vou acompañar tamén con unhas poquinhas... Unhas sardinhas en lata. As típicas, clásicas. E un poquinho de ensalada por riba, para rematar, vale? Sal, pimenta negra e aceite virxe. No mix de verduras. Para aliñar. Hai quen lle bota vinagre, pero neste caso, como é para contrastar, o sea, para contrastar co pan, non me apetece moito meter vinagre, vale? Moi ben, pois, mentre Xulio prepara isto, vou falar co público do A Voltas co Prato para que nos conte cousiñas e ver como ve a nosa convidada todo o tinglao. Vamos alá. Un aplauso para ela que está Carmen hoxe connosco no A Voltas co Prato. A ver, hola, hola. Perdón. Ai, como estás, Carmen? Estou ben. Estás ben? Estou disfrutando. Estalo pasando ben? Moi ben, sí. Claro. Eles eu creo que están un pouco sin tensión, Un pouquinhos. Notales ti tensos? Algo sí, Sí. Sí. Pero ben, porque son vos cociñeiros, están preocupados... Porque lle saia ben. Claro. Pero claro, te imagines, ves ti aquí. Sí. Traes, claro, ves aquí co teu padal exixente. Sí. Faz unha, traes a receita da coca, que é algo que eles normalmente non fan. Non fan. E agora fan unha desfeita. Sí, non fan, non. Bueno, no. Non fan, dilo ti. No. Non fan. Son bons cociñeiros. Si crees? Eu creo que sí. A ver, eu diría que son boa xente. Boa xente tamén. Boa xente son. Son, sí. O de bons cociñeiros, tal o que dicir ti. Eu... Sí. Calle, estamos non... toindo, Que... Ah, estás moindo, perdón. No, perdón, que... perdón, perdón. Bueno, cal crees que che pode gustar máis das dúas? Me gustan moito as dúas. Xa, non Carmen. Despois, así que as prove. Xa. Pero antes de vir pa aquí, dixeches, ai, a de Xulio, o millor... Pero o millor agora pensas na de Merche. Agora penso na de Merche, porque bueno, tamén me dís? Claro. Ahora, cando probe... Tens que estar nun mar de dúbidas. Sí. Eu tamén me vou poner nerviosa. Espera, que acabame de soar o forno, teño que marchar. Tens que ir ali. Vale. Corre que se che... Veña. Vamos xunta a Merchi. Vamos lhe dar un aplauso á nosa convidada de hoxe. Un aplauso para ela. Vamos con Merchi. Perdón. Vamos palo. A ver, Merchi Rodal, vou deixar aquí o micro e vamos coller... Hola. Bueno. Xulio. Xulio sardinillas. Míralo. Mira, a de cebola, bueno. A que non ten nada e a de queixo. Bueno. Nesta masia cambiaron de sitios, non pero nada. Non pasa nada. Queixo, cebola e a que non... E a normal. E a normal. Pero mira, a de queixo sigue sendo a máis grande. Mira ti, que casualidade, que a de queixo sigue sendo a máis grande. Vou a cortar, vou a botar un poquinho de sal en escamas por riba, vale? Oi. Teño unha cor maravillosa, preciosísima. Sí, vale, vou con Xulio. Está Xulio carraspeando para que vaya xunta dele. Hola, Xulio, a ver. Que non creo que se me pase. Veña, va. Veña, aí está, mira. Estaba soando xa. Estaba soando, mira. Estaba soando. Hola, que chula tamén, A miña coca, ves? Que bonita. Que non confiaba nada nela. Que bonita. Non, está moi bonita. Ai, non quero dizer que está moi bonita. Veña, agora vamos colocar. Bueno, vamos a colocar xa. Aquí? Aquí nesta. Fuente. Que vamos a colocar en riba. Non, a masa é bonita. Eu creo que podemos chamar a Carmen que veña connosco xa que vaya vendo. Veña, vamos dar un aplauso. Carmen, por favor, vente connosco. Vente por aquí. Botaches un ollo. Riquísima. Vela, ti crees que vai estar boa? Deliciosa. Pois vente comigo que che vai chegar o momento de probar. Vente por aquí. A ver. Ai. Carmen, ponte aquí. Veña. Que boa pinta. Mira, agora que estamos aquí ti máis eu. Sí. Casi podemos facer a pregunta de concurso, sí. De intimidade, máis se hai alguén que gañe 50 euros claro. Gracias a nós. Sí, non, vamos alá. Sí, sí. Quen lle bota sardinha á súa coca? Quen é? Ti que dis quen é? Que é Xulio Mazo. Ti crees que foi Xulio? Foi Xulio. Vale, pois 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato. Quen lle bota sardinha á súa coca? Xulio Mazo. Foi Xulio Mazo.
Bueno, creo que ten que probar, porque sí, ten que sí, rematar sí. o programa. A que queiras. Vale. Non tens que probar as tres, a que máis che encha ollo. Bueno, vale. Aquí temos as cocas de merch. Vamos a poñer aí colocadinhas que teñen, a verdad, unha cor maravillosa. Sí, sí. Vai probando. Xa vou probando. Vai probando, sí, vai probando. Prova a que queiras, pero prova. Vou porque hai que dar esta. Paso. Ora galega. E podelo comer camao, que é como unha pizza, Carmen? Tamén é unha pizza como camao, eh? Pois come camao, podes comer camao. Venga, vamos repartir cartas mentras tanto. Saladina de Sada, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Oi, fenomenalmente. Vendo sempre a volta co prato, miguelitas. Como cheira, por mira, a ver se cheira 50 euros en Sada. Quen lle bota sardinhas á súa coca? Xulio Mato. 50 euros, que marcha para Sada. Moi ben. Gracias. Saladina, un micro grande. Bon provecho. Chao. Un micro chao, grande. Cariño. Gracias, chao. Ai, Carmen. Vamos a la de más maus, que ainda está probando. Está nerviosa, Carmen. Eu non che quero meter presión, pero tan David Espiño e Rocío Durán... A ver, cañotas, acaba, cañotas, que temos que empezar nos a dar a actualidade galega aquí. Pero é que ela está disfrutando, perdonade, compañeros de Hora Galega, perdonade. Foi culpa mía, foi culpa mía que me retrasei. É culpa de Xulio. De que Xulio tarda. Bueno, vamos alá, temos dúas cocas, pero Carmen de Narón ten que decidir quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe. Xulio Mato. ¡Xulio Mato! ¡Parabéns, Xulio! Bueno, señoras e señores, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Vémonos mañán. No Voltas co Prato. Chao. Hasta luego.